partidos solidarios que nos unen o Clube Baloncesto Breogán, a vicepresidencia da Diputación de Lugo, non a dos temas de patrocinio que nos temos que máis nos orgullecen, non? É aproveitar, como sempre digo, ese autofalante que é o Clube Baloncesto Breogán e que somos as institucións para dar a coñecer o traballo de moitas das asociacións que hai na nosa provincia que fan traballo no ámbito sanitario, social, en muitísimos ámbitos que a verdade é que estamos moi orgullosos do noso tecido asociativo, sempre decimos, e hoxe, pois, acompáñanos Asparo, temos aquí na mesa Eduardo Fernández Abel, que é o seu vicepresidente, e como sempre, pois, tamén me acompaña Salvarco, director xeral do Clube Baloncesto Breogán, e temos tamén no público a Fernando Blanco, seu secretario, e a Laura Pérez, que é unha das súas monitoras. Benvidos. E, bueno, o día, o sábado 11 de abril, é o Día Mundial do Parkinson, é unha data que busca concienciar sobre os retos que afrontan as persoas e as familias que viven con Parkinson e tamén destacar a importancia da investigación e do apoio para elas. Coincidindo con esta data, o Clube Baloncesto Breogán dedicará este partido a dar visibilidade a estas demandas e a labor que desenvolve a Asociación de Parkinson de Lugo. Como decía, esta iniciativa no marco do patrocinio, eu quero tamén destacar, como decía, a importancia de invertir en investigación tanto para o Parkinson, que temos un pouco hoxe, pero como outras moitas enfermidades, porque eso fai moitas veces mellorar de forma moi importante a calidade de vida de moitas persoas, incluso en algunos casos chegar a súa cura, así que para que nos conte un pouco o traballo de primeira man, pois cedo xa a palabra a Eduardo e que nos conte o traballo da asociación. A asociación, pois nestes partidos solidarios, é contar connosco para dar información que non é pouca a que temos aí registrada. A nosa enfermedade, o Parkinson, como non nos indica, tenemos ya as inquedanzas co programa de medicina de James Parkinson, que aquelas persoas que aparecen con unha serie de síntomas non encaixaban en ninguna das enfermedades que prácticamente están catalogadas, e ele elaborou un dossier propio do Parkinson. O Parkinson en sí é unha alteración do cerebro por unha falta de dopamina que deriva en trastornos do movimento, de alguna disfuncionalidade no cerebro, e que non ten cura no momento. Asparo, a Asociación de Lugo, naceu no 2008 con na man da Asociación de Alceimer, pero xa no 2010 creou a súa propia directiva e creou a súa propia sociedade. E actualmente somos 110, con o de hoxe que se apuntou hoxe somos 110 socios. Usuarios somos 56. Por que esta diferencia de usuarios a socios? Porque normalmente as familias sempre asocian ao enfermo e máis un que se chama un cuidador, que ten unha labor fundamental no combatir, como chamo eu, a enfermedade. A enfermedade en sí aparece con muitísima sintomatoloxía e, de feito, é tan difícil de diagnosticar que se tarda muitísimo tempo en que, unha vez que chegan a fazer un escáner do cerebro, xa non hai falo. Se a rede aí, incluso hai médicos ou doutores que probas unha terapia, vamos a ver así. E se sigues ou non a enfermedade de Parkinson. Eu, personalmente, quería facer, aproveitando o Día Mundial,
pois unha chamada a como nos miran os parkinsonanos os que non son. Por que digo isto? Digo isto porque se non hablamos, por lo menos veces coincide que vou pola calle, se vou ao senador, digo, ui, o candidato. Ui, o outro candidato. Así de claro que é eso, pero non o mío de lá na cara. O que quero dizer con isto? Porque digo isto que nós que entrevistamos os socios, hai socios que se queixan, incluso os apartan un poquinho nos cumplanos dos netos. E algo que vos digo. É dicir, que hai xente que o teñen aí arrinconado, que oculto ou semi-oculto, e que non participan nas festas incluso familiares. Isto é grave, vamos, procedente de todo. Creo que levando unha boa actividade tanto intelectual como física, ese combate do Parkinson, e sobre todo como combátese con o día a día. Hai un estado que se chama Wafon, no que tú levantaste pola mañá e parece como se fueras noutra galaxia. É dicir, estás en paro total de todos os maneiras de pensar, da memoria, relaxaste, medio de corredora, podes funcionar perfectamente igual. Eso é moi difícil de conseguir, insisto que sí, pero sí é probatorio de que o Parkinson pode convivir con nós perfectamente. O tema do futuro é unha enfermedade pouco estudiada, porque hai poucos avances, porque é neurolóxica e, por lo tanto, ten a súa dificultade. Con isto que quero dicir? Quero dicir que todos temos que ajudar. Non estamos aquí porque os sergas e a medicina non nos atenden totalmente, senón as asociacións se perderemos todas. Entón, na medida do posible, cada asociación vai a parchear os lugares onde non chega a medicina e os seus servicios. E para eso necesitamos axuda, que tamén agradecemos a axuda da organización, que entre todos temos que xuntar un orzamento aproximadamente 65.000 euros anuais. Por lo tanto, hai que adelantar. Temos que intentar buscar solución a esta subvención e aventurar un futuro agradable. Pecho xa no sentido de que gustaría que toda a xente coñecera o número de socios. Do último ano subimos casi un 20% de número de socios. Con eso quero dicir que esa maneira de ocultar a enfermedade nas casas e tal vai desaparecer un poquinho, porque a prevalencia da enfermedade se somos 100.000 habitantes en Lugo, correspondería sobre 200, e temos 100 que estamos a mitad de camino. Por tanto, animo a xente que tiene esa enfermedade que non oculte, que saia, que nos visite o noso salón que temos no recinto de Frisa, en cada Campo Amor, que ali os meus compañeros eu mesmo os podemos atender. Moitas gracias. Muy buenos días a todos. Como siempre, gracias a FEN y gracias a la Vicepresidencia de la Diputación de Lugo por permitirnos estar otra vez hoy aquí, porque es señal de que estamos dedicando un partido a una de esas entidades, asociaciones de las que creo que son imprescindibles en Lugo. Lugo en breve cumplirá 20 años de trabajo incansable, con una enfermedad, como bien decía Eduardo, que hay mucho camino por recorrer, que necesita mucho apoyo y que necesita seguir dándole mucha visibilidad. Nosotros estamos encantados de formar parte de los ADFEN de este patrocinio, porque nos permite dar visibilidad a esas entidades imprescindibles que trabajan día a día y que, como comentamos anteriormente, muchas veces hasta que un familiar o nosotros mismos no padecemos esa enfermedad, pues no somos conscientes de todo lo que implica, y ya no solo para la propia persona enferma, sino para la familia. Entonces, desde el Club Azul Logan, agradeceros, Eduardo, en representación de Asparo, todo el trabajo que lleváis hecho, y que sepáis que podéis contar con nosotros para lo que necesitéis. Evidentemente, pues animar a que la gente, que ese número de socios siga aumentando, porque
seguramente os ayudará a seguir dando esos cuidados a todos los enfermos. Evidentemente, por la otra parte, que el número de usuarios se reduzca lo mínimo posible será una señal, quiere decir que la investigación avanza y que nos permite primero detectar antes esta enfermedad, que es uno de los problemas, y luego pues, poder tener alguna terapia, alguna manera de afrontarla con mayor garantía. Sin más, más que invitaros a partir de este sábado, vamos a darle visibilidad a vuestra asociación, vamos a darle visibilidad al Parkinson y que la gente que padezca esta enfermedad o que crea que puede padecerla o que quiera tener cualquier información sobre esta enfermedad, que sepa que Aspalur está a disposición para ayudarlos. Para rematar, creo que Fernando dio varias claves, pero creo que una une a enfermedade do Parkinson con outras que temos tratado nestes partidos solidarios, e é esa tendencia que como sociedade a veces temos de esconder o que non é perfecto, e a realidade é que non somos perfectos e temos defectos e tristemente sufrimos enfermedades, e eu creo que aí sí que hai un camiño de integrar e de que todos aceptemos a diferencia, ben sexa física, por unha enfermedade ou por calquer outra cosa que nos faga diferente. Eu creo que é importante poñer eso riba da mesa e nos tratamos como institución de camiñar nesa vía. A Fundación Breogán tamén fai moito traballo nesa integración plena, que tamén de como percibimos o distinto a sociedade. Eu creo que aí parece super interesante que fixeras fincapé neso, porque calquera que sufra, calquera que se salga da norma bonita, digamos, pode empatizar cas palabras que dixeches, así que a mí me parece importantísimo. E nada, pois convidaros a todas e todos a este partido deste sábado, un partido ben importante no Deportivo. Estamos aí tocando ca punta dos dediños o objetivo que é a permanencia, falta moi pouco, estamos seguras que se vai conseguir, así que nada, que todo ese calor que dá aos aficionados do Breogán ao equipo, pues trasladalo tamén a asociación tan importante como é Aspalur, e nada, vémonos o sábado en paz. Moitas gracias.